Vine aquí polo asesinato de Esther Expósito non Champaina Lab. Sempre van os mellores. Iso pasa por veranear en Galiza. Pero iso é unha fake news de hai 2 anos. Como fake news? Se eu vin na miña fonte de confianza noticias reais non te quero enganar.com. Pero unha cousa, e se xa estivera morta? Ti que farías? Eres periodista ou un rarito deses? Non. Eu o que son é Xangar, detective paranormal. E a que te dedicas? Investigo casos paranormais. Aparte de ver fantasmas, vexo diñeiro nos casos dos famosos. Mago a ver en balde, a vida de autónomo é moi dura. Provei a traer uns clientes con iso de TikTok, pero non sei por que non funciona. Carai, pois, se queres un caso, eu podo che pagar en negro, porque sabes que? Meu avó morreu dun sachazo. Pero aí o paranormal sería que non morrese. Xa, pero verás, caíalle ben a todo o mundo, é sempre saudada. Home, se sempre saudaba, así que era raro, non? Moveríalle algún marco a alguén? Se queres, mira, podemos facer unha cousa. Podes vir hasta o seu funeral e falas con el ou o que te faigas e abrígolo. De acordo, só espero que iba petiscos. Ves ao meu avó? Pois de momento non. É que as fantasmas non che son moito de cementerios. Ainda que non os creas, son che vais a ir ao bar. De todas maneiras, podemos pillar cabos. Na maioría da violencia axece alguén cercano á vítima. Ai, sí. Pois, aquela dali que chegou agora eu non a coñezo de nada e ten mala pinta. A ver. Perdona, ti de onde eres? De Marte. Madrid. Esta é a culpable fixo sendo de Madrid. Madrid? Notaches algún cambio na auga? Auga de manantial boísima. Esta non é de Madrid. Se foras de Madrid, cando che preguntamos, dirías: ai, son de aquí, Madrid, con Z. E non aceptarías ninguna auga que non fora de Madrid. Vas vir con nós. Que facíades no funeral? Pois eu era amiga do morto. Un día fixemos unha ruta a Santiago e dende aquela. Sí, meu avó iba moito a Santiago, que tiña ali un amigo. De feito, da foto. Se vía festa, rachada, de noite, licor, cabó, favor. Pero son des alienígenas. E non? Pola foto e polas cores son verdes. Estes non son do país. Bueno, pode... Perdona, é que eu non vexo nin cores, nin razas, eu só vexo fantasmas. Ademais, quería ver ao líder da finca, sí, porque tiña un negocio co morto, quería cambiar a finca por unha de Marte porque decían que iban a expropiarlle para facer eólicos. Pero como lles iban a expropiar as terras en beneficio dunha empresa privada? Tampouco explico iso porque como va de salvar o medio ambiente usando enerxías renovables, esa enerxía o destrue o medio ambiente. Que clase de tontería é esa? De todas maneiras, que finca é? Tedes referencia catastral? E logo ti como sabes diso? É que o mundo paranormal está moi mal, estudo de arquitectura nos meus ratos libres. A ver, vale, finca rural urbanizable, 2000 metros. Non, era menos porque medimos ca nave, eran 1800 ou así, e nós necesitamos 2000 para facer o do glamping, que iso é todo noso. Pero se medía de menos, ou seja,
A ver, que mira de menos o inmoble da finca normal, porque págase de menos, pero a finca mover os marcos. Señor, vostede matou o seu veciño. Pero que non. El solamente veo aquí un día e caeu sobre o sacho repetidas veces. Iso só é excusa dun asesinato, non me fodas. E nin limpaches a sangue por enriba de asasino guarro, porco. E que esa historia se fora certa, sería aviso de socorro, que tamén é un delito. Pero, miña nai, a xente de antes aguantaba máis hachazos. Vos agora sodes uns mimados. Vos achar. Vide aquí. Deteña o asasino do meu avó. Espera, como deter... Eu son privado. Primeiro teño que aprobar as opos de Ministerio Paranormal. Vos matar a todos. Cada cabo con vos. Despois podo arrancar os marcos todos na casa do demo. Todos os marcos que eu queira. Detímolo. Era moi violento, nin café nos deu, non tiña valor ningún. Ningún perde esos relojes. Outro caso resolto, agora só queda chamar a policías. Se é un misterio e unha fantasma de por medio, non morras de medo. Se a ludo máis alata alumbra, non esteas en penumbra. Estés morto ou vivo, non sintas perigo. Conta conmigo, chama xa al detective paranormal. Pois este foi o meu anuncio. Convéncete para contratar os meus servizos? Pois non sou moi convencida de todo, Pero, muller, eu son de confianza. Algo ti de quen ves sendo. Mira, eu pode que sexa primo ou non de Galloso. Bueno, se eres familiar de alguén coñecido, xa cambia a historia. Me cago no demo. ¿Qué era yo? ¿No?